Mi madriña, pero canto lixo. A xente que fai isto son unha panda de tronos que non saben nada na vida. Pero a ver, seica, mima, panda de porcalláns, só vos falta unha capa de sana para roñar. Que porcos! Que noxo, que se desta porcallada? Fua, está cheo de pulgas. Algas, son algas, Dios mío. Tío, aquí non hai nada, toume agobiando, non hai nada que facer, somos caracois polas pernas. Quero volver a la cor, necesito cemento, centros comerciais, tendas. Isto ten que ser unha enfermidade, é polo que vexo contagiosa. Vou buscar o profe de ciencias. Son os tiralixos, unha enfermedade mental moi común nestes tempos. Un tipo de mal da chota, moi contaxiosa, cada vez hai máis. Mi má, é un coyote este Bruniño. Chama a alguén que vai buscar o monstro á praia, de algún xeito que tocar o tiralixos. Hola? É serio? Estás mal dicindo de verdade, de verdade? Mi madre, vou para xa. Aquí está, xa teño a mostra. Xa estou aquí, xa estou aquí. Perdón a tardanza, toma, rapaz. Pero onde estou? Se hai uns minutos andaba pola costa buscando mentes vareiras. Ah, non, pero xa tipo ese que non para de perseguirme. É máis pesado que un collar de melóns. Eureka! Xa atopei a xente patóxeno. Ora masa masa pa buscar a cura. Iremos á praia a falar cos tiralixos. Pero isto natural non contamina. E logo que queres que faga? Non o vou levar pa casa. E logo pola que están uns que limpando o concello, o seu soldo pagámolo entre todas. Diste que dos ecosistemas, ciclo da materia, que están nos cremas, nos xeados, na medicina. Se queren que o vexamos como algo imprescindible para que veñan as aves, os peixes, etc., por que lle chaman pulgas? Pois sí, agóbiame. Estou folgado de todo, non estou acostumado a tanto verde, sinto enfermo e non me concentro en nada. E iso que dis de pasalo ben vendo as aves da ría cos prismáticos precisa cobertura? Porque aquí nada de nada. Mira isto. Pero isto natural non contamina. Pois sí, agóbiame. Estou folgado de todo. Buah, é un mal da chota por déficit de natureza. É de información. E facendo un pareado direi que teña solución. Ides descubrir as bondades da natureza. Sentide a brisa mariña, o cheiro a salitre, o sol na pel, aire puro dentro dos pulmóns. Veña, hai que sacalo de modo corpo. Mira, xa están collendo o cor os tiralixos. Parece que entenden e semellan máis felices. Iso é, que están a sandar e comprender. Curados eles, curados todos. Socotroco, socotroco, xa non son un socotroco, tira lixo que agora entendo a natureza. Ai que beleza, por favor.